Got a goosebump on my neck. Got a shortness in my breath. Got a sense of history. Still a shroud of mystery. There's a yearning in my soul for a love I used to know. Something preying on my mind. Will there be a better time? And did we ever really try to make it? Did we ever really try? Did we ever really try to face it? To see eye to eye? Or did we just run 'cause it's too hard? And we keep on running on the spot. I got lightning. Saúdos e benvidos ao resumo da primeira xornada da Copa Galicia de Ciclocross 2016. O circuito de Río do Pozo en Narón acollía a cita inaugural deste certame coordinado pola Federación Galega de Ciclismo. O formato de Copa estreouse o ano pasado. En esta segunda edición o seu calendario consta de 12 carreiras. No cuarto trofeo Ciclocross Cidade de Narón, os encargados de abrir lume foron os participantes na categoría promoción. E despois da carreira para fomentar esta especialidade entre os máis novos, axustaban os últimos detalles os corredores das 9 categorías puntuables para a Copa. En Narón, baixo a organización do clube Benny Jean Sport, reuníronse 211 ciclistas e nos instantes previos ao arranque das carreiras oficiais, un dos participantes centraba a maioría das olladas. Óscar Pereiro, o gañador do Tour de Francia, cortaba cinta antes de volver poñerse un dorsal para competir. O Demos corría na Proba Elite e Sub-23, a que pechaba o programa de competición desta xornada, na que temos entrando en escena os Master 40, a continuación os Master 50 e 60, e este primeiro turno de saídas completouse cos cadetes, tanto rapazas como rapaces. Por tanto, 4 categorías en liza no revirado trazado de Río do Pozo. A chuvia respetou os corredores, non houbo barro, o elemento que máis diferenzas marca nesta modalidade, pero o escenario preparado polo clube Benny Jean Sport fíxose igualmente duro. Male a ser un circuito curto, a exixencia aportouna un deseño ratoeiro, con moitos xiros e un terreo botoso dese que vai cargando os brazos. Os primeiros en comprobar estas características foron os Master 40, 50 e 60 e os cadetes, que na proba feminina viviu o dominio absoluto das rapazas do Maceda, do conxunto ourensá. Dos obstáculos previstos, houbo outros cos que non se agardaba. Non perdan detalle do contratempo que sufriu Guillermo Álvarez do Fornelos cando rodaba en cabeza dos Master 40. Non había xeito de sacar esa pola dos radios da súa roda dianteira. Ao final volveu reemprender a súa marcha Guillermo Álvarez e achegábase a conclusión destas 4 carreiras con Javier de la Fuente marcando a pauta en Master 50. En liña de meta, ríos brazos Carlos Canal do Maceda, gañador entre os canetes. Nas rapazas cadetes dirixase cara a vitoria Noel Asá, tamén do Maceda, recibindo os ánimos da junior Sara Trigo antes de celebrar o seu triunfo. En Master 40, o primeiro foi o portugués Antonio Sousa, e en Master 50, Javier de la Fuente cumpría cos pronósticos. Xa preparadas e preparados as mulleres elite, os Master 30 e as juniors. Os Master 30, que eran os primeiros en tomar a saída nesta segunda quenda. A continuación, as féminas elite sub-23
e despois faríano as juniors. Luciano Carretero do Cambre, que marcaba pauta dende o principio na carreira Máster 30. Entre as féminas vemos a Irene Trabazo. Por detrás da marinense formábase un dúo perseguidor con Sandra Moral do Cidade de Lugo e Isabel Castro. Pouco ia durar este tándem porque Isabel Castro íase marchar por diante de Sandra Moral. En Máster 30, Luciano Carretero, que seguía firme ante o empuxe na terceira posición de Juan José Chapela do Máster Morrazo. E aí collendo metros de distancia respecto a Sandra Moral, Isabel Castro, a veterana corredora, que comezou a temporada nun brillante estado de forma. Sandra Moral que ia ser alcanzada pola súa compañeira de equipo no Cidade de Lugo, María José Gómez. E este mesmo conxunto, o conxunto da Muralla lucense, que dominaba en junior con Sara Trigo. Manexando unha cómoda renda, vencedora o ano pasado da Copa Galicia Junior, Sara Trigo. Nos Máster 30, o Cambre ia camiño do dobrete con Carretero e Andrés Calvete en segunda posición. No medio dun grupo Máster atopamos a Irene Trabazo, primeira en Mulleres Elite Sub-23. Indo a máis, dende atrás viña Isabel Castro. E a terceira praza xa lle correspondía a María José Gómez do Cidade de Lugo. Defendendo as cores do seu novo equipo, Río Miera, cántabro, Irene Trabazo mantíñase primeira, pero con Isabel Castro cada vez máis cerca nesta zona de reviravoltas, ata case se podían tocar. O duelo estaba servido entre as mulleres Elite Sub-23, coa debutante na categoría Irene Trabazo e a experimentada Isabel Castro. Chegámonos ás últimas voltas destas carreiras, con Carretero a piques de certificar o seu triunfo e Trabazo que non se podía relaxar. Aí temos a entrada en meta do Máster 30 Carretero, da gañadora junior Sara Trigo do Cidade de Lugo e da vencedora en Mulleres Elite Sub-23 Irene Trabazo, cun tempo de 45 minutos e 42 segundos. E tan só 5 segundos despois chegaba en segunda posición Isabel Castro. A esta xornada de ciclocross en Narón faltáballe o prato forte, a carreira Elite Sub-23 masculina, con Óscar Pereiro volvendo a sentir o que se vive antes dun pistoletazo de saída. O de Mos que saudaba Mauro González e loita dende as primeiras pedaladas por coller unha boa posición. Despois desta posta en escena dos Elite Sub-23, tocáballes arrancar os juniors. Dende o inicio na proba raíña masculina, Mauro González asumiu o mando. O ciclista do Salvaterra levouse a súa roda Raúl Fernández do Fornelos e a Darío Otero do Clube Ciclista Compostelano. O ritmo deste trío era demasiado exixente para o resto. Non especularon nin un só instante. En a zona de obstáculos, Mauro González en primeira posición e algún que outro problema para Darío Otero. Intentaba reducir diferencias a Adrián Valverde, o gañador da Copa Galicia no 2015. E máis atrás, despois dunha accidentada saída cunha caída e problemas mecánicos, Óscar Pereiro ia empezar a remontar. Na cabeza de carreira, sempre Darío Otero, Raúl Fernández e Mauro González, xestionando estes xiros e contraxiros, e perseguindo aos tres galegos. Situábanse a dupla de corredores portugueses formada por Víctor Santos e Roberto Ferreira. Non moi lonxe deles, continuaba coa súa progresión Óscar Pereiro, con marcas, como podemos ver, da caída sufrida. As levaba no lateral do seu mallot, zona de obstáculos, e o espectáculo poñía o Romansa, o do Maceda, sen baixarse da súa bicicleta. Mauro González comenzaba a probar no trío cabeceiro as forzas de Otero e Fernández. Óscar Pereiro asomaba a calidade que o levou no seu día a ser campeón de España desta modalidade, e o primeiro junior era Pablo Álvarez do Cambre. Voltamos aos Elites Sub-23 con Darío Otero queimando os seus últimos cartuchos e Mauro González que deixaba facer. O seu irmán Paulo por detrás encabezaba o terceiro grupo. Pereiro no seu regreso non atopou demasiado barro nesta carreira, que ia quedar sentenciada coa aceleración de Mauro González. O de Salvaterra poñía terra de por medio respecto a Darío Otero e Raúl Fernández. A vantaxe de González situábase
por enriba dos 20 segundos e Otero e Fernández estaban a piques de ser alcanzado polo tándem portugués de Ferreira e Santos. Máis dun minuto xa estaba Pablo González en esta posición. E nos obstáculos, de novo, imos vivir o show de Román Sá. Resistía Otero a ser neutralizado polos portugueses, pero a batalla polos postos de podio estaba totalmente aberta. Xa no treito final este xesto de Óscar Pereiro, totalmente metido na carreira, firmando unha fantástica remontada. Inalcanzable para todos era Mauro González. En a segunda praza colocábase Roberto Ferreira do Xarao Luso. Raúl Fernández loitando polo podio e por ser o primeiro sub-23. Non está permitido descuidarse nin un segundo no ciclocross. Quiso estar moi atento e o que fixo Mauro González. Unha vintena de segundos sobre Ferreira e algo máis sobre Raúl Fernández, que pugnaba co portugués Santos pola terceira posición. A chegada a meta de Mauro González, gañador en Narón, cun tempo d'1 hora, 10 minutos, 21 segundos. O triunfo do corredor de Salvaterra de Miño. A segunda praza, 22 segundos, entraba recreándose o portugués Ferreira. E terceiro, primeiro sub-23, Raúl Fernández. A sexta posición para un Óscar Pereiro moi satisfeito co seu rendemento. Pois a verdade é que un montón de recordos, non? Isto prácticamente foi a modalidade onde eu empecé a destacar. Sempre dixen que era un auténtico enamorado desta disciplina. A verdade é que pois hai 18 anos que prácticamente non corro en ciclocross. Foi especial porque foi reencontrarme con moitísima xente que daquela xa facía ciclocross tamén. É unha disciplina que unha vez máis demóstrame que a xente vive, que está animando prácticamente todo o recorrido. E volvo a repetir, creo que é a mellor modalidade para preparar a estrada aos corredores que queran algún día ser profesionais. Sempre hai un pouco de incerteza como están os rivais, sobre todo aquí en Galicia. Pero bueno, xa a semana pasada estuvimos corrindo en Burgos, as sensacións foron boas e hoxe, bueno, as sensacións volveron a ser bastante boas. En o podio da cuarta edición do Trofeo de Ciclocross Cia en Narón, a vencedora cadete Noela Sá, o seu compañeiro de equipo do Maceda, Carlos Canal, gañador en cadete masculino, Sara Trigo. En junior féminas, recibindo bico das dúas corredoras do Coruxo, Pablo Álvarez, o gañador do Cambre en junior, Raúl Fernández en sub-23, Irene Trabazo, a vencedora fémina élite, e Mauro González, o gañador na proba raíña masculina. Máse dos primeiros líderes, despedímonos ata a vindeira xornada da Copa Galicia de Ciclocross.